Señor Sánchez, vostede ven hoxe aquí a presentarse como adail da oposición ao aumento do gasto militar e as exigencias de Trump, mas non ten ningunha legitimación para iso, ningunha. Vostede asinou o acordo da OTAN para chegar até 5% do Produto Interior Bruto en gasto militar, mas fala dunha excepción para o Estado español que lle permitiría limitar ese gasto a 2,1%. Unha excepción que non sabemos onde está recollida e que a maioría dos dirixentes que fan parte da OTAN nega. Si, Trump acusou o Estado español de non querer pagar, mas ao mesmo tempo Meloni e outros dirixentes europeos aseguraban que todos asinaran o mesmo documento e que non sabían de ningunha excepción. Quen mente, señor Sánchez? Vostede, Trump, Meloni, dice que onde hai papéis calan barbas. Pois ben, onde están os papéis que acrediten esta excepción? En todo caso, para o BNG isto non é o máis relevante. A súa táctica consiste en que frente a un 5%, que é unha auténtica barbaridade, parece aceptável 2,1%. Pois non o é. Continúa a ser unha barbaridade. Ese 2,1% do PIB se implicará inevitablemente de traer recursos de políticas sociais. E, en segundo lugar, porque sabe que, asinado o compromiso, é cuestión de tempo que a exixencia norteamericana leve até 5% coa aplicación directa de recortes nas políticas públicas e de benestar. Porén, o máis grave é que vostede enfiou desde hai tempo o Estado español nunha dinámica belicista comandada pola OTAN e ao servizo do imperialismo norteamericano que nunha constante escalada leva inexorablemente a alimentar a espiral de confrontación e a militarización da sociedade. Mire, eu até lle podo comprar algúns dos argumentos que vostede utilizou aquí para rexeitar o incremento do 5%. Efectivamente, chegar ao 5% non implica maior seguranza para o Estado español, polo contrario, pode implicar maior risco de confrontación. Efectivamente, o Estado español non gaña nada comprándolle armas ao complexo militar industrial norteamericano. Estamos totalmente de acordo, pero non sei se se dá conta de que ese argumento vale para o 5% e tamén vale para o 2%. Claro, ao Partido Popular, ao señor Feixóo, parecelle pouco o 2%, queren que se asine o 5%. Xa sabemos, ademais, que o Partido Popular é adicto aos recortes sociais, que non ten ningún problema en conxelar as pensións, en conxelar os salarios públicos, en rescatar a banca, en darlle diñeiro á banca mentras afoga as familias dos traballadores e traballadoras. Pero nós, o BNG, desde logo, non está por iso. Por tanto, señor Sánchez, a cuestión chave non é de porcentaxes, nin 5 nin 2%. É de apostar no belicismo ou na paz, na vía da confrontación ou na vía do diálogo e da negociación para a resolución dos conflitos internacionais. Non en gastar un diñeiro que o Estado español non ten para unhas armas que non se precisan para se defender dunha ameaza que non existe. A ameaza real, señor Sánchez, é ben visible e, a pesar diso, a Unión Europea non quere vela. A ameaza está nun Estado colonial de Israel que, após ter ocupado xa a maior parte do territorio da Palestina, está a masacrar a poboación de Gaza nun xenocidio televisado que inclúe campos de concentración e de exterminio. Gaza, de feito, é xa un enorme campo de exterminio e, non tanto, os dirixentes da UE ollan para outro lado. Israel non é só unha ameaza. Israel é inimigo da humanidade e, como tal, hai que tratalo. E a ameaza é a propia OTAN, unha organización militar agresiva que se ten convertido no brazo executor das estrategias imperialistas norteamericanas. Non precisamos da OTAN e o único que lle reclamamos é que se disolva polo ben da humanidade. En todo caso, tamén reclamamos que o Estado español se retire da OTAN. Oye, no mínimo, a cuestión é preguntar á cidadanía que opina. E a poder ser de maneira que esta vez o referendo non estea trucado como o que no seu día realizou Felipe González. Vostede xa procedeu a un incremento brutal do gasto militar. En 2023, un 26% no orzamento de defensa, posteriormente con 10.400 millóns ou máis recentemente comprometendo 15.000 millóns de euros até o ano 2017. Eu pregúntolle, señor Sánchez,
Vostede pode dormir tranquilo sabendo que ten problemas de sono, pode dormir tranquilo sabendo que está colaborando na perigosa estrategia militarista da OTAN e dos Estados Unidos e comprometendo diñeiro que se acabará por detraer da sanidade, da educación, dos servizos sociais, de vivenda ou das pensións. Acabo, sinceramente, isto ao BNG si lle parece preocupante, como é a inacción da Unión Europea frente ao xenocidio e a limpeza étnica que os criminais sionistas están a realizar en Gaza. Por tanto, reclamámoslle que pasen das declaracións aos feitos e que rectifiquen a vía belicista, porque se optan pola paz contarán co apoio do BNG, se se manteñen no camiño do militarismo, evidentemente estaremos en frente. Moito obrigado.